Benvidos un venres máis á Senda Cultural. No programa de hoxe atopámonos no Pazo da Cultura de Pontevedra para chegarvos á exposición Morquecho 2000-2020. Nesta mostra, o autor fai un percorrido por diferentes países como Finlandia, Marrocos ou Berlín. Todos os que se acheguen ata este Pazo da Cultura poderán gozar da evolución plástica e cromática de Morquecho, todo a través das 150 pezas que forman a exposición. A mostra estará disponible ata o 27 de setembro. Pero esta non é a única exposición que traemos hoxe á Senda Cultural. Do Pazo da Cultura pasamos agora ao Museo de Pontevedra. No Museo de Pontevedra continúan disponibles dúas mostras, por unha banda de Leopoldo Nóvoa. Esta exposición naceu con motivo do centenario do nacemento do artista. A mostra reúne máis de 50 obras que recollen os diferentes momentos da súa trayectoria creativa. Dende os seus primeiros anos en Uruguai e Argentina, pasando pola súa estadía en París e rematando coa súa etapa na Armenteira. A comisaria desta mostra é Rosario Sarmiento. A segunda exposición que está disponible no Museo de Pontevedra é a de debuxantas, unha mostra que recolle as creacións das principais ilustradoras que traballaron para as publicacións Blanco e Negro e ABC. En total, preto de 130 obras de 40 ilustradoras que van dende as pioneiras de finais do século XIX ata as máis modernas da década de 1990. As comisarias da mostra son Marta González Orbegozo e Josefina Álix. As dúas exposicións estarán abertas ao público ata o 30 de setembro. Na Alameda de Pontevedra continúan tamén disponibles dúas exposicións. A primeira é Memoria dun confinamento, unha mostra que foi creada con 15 fotografías realizadas por varios veciños e veciñas da cidade durante os meses de confinamento. A segunda mostra titúlase 60 días de alarma e trátase dunha exposición do fotoxornalista Ramón Leiro. En total, 30 fotografías que resumen a perfección como viviron os pontevedreses esta pandemia, dende os sanitarios pasando polos traballadores de supermercados ata os membros de Protección Civil. Deixamos Pontevedra para chegarnos agora ata Cambados. No Pazo de Torrado permanece aberta a Mostra Foz, unha exposición de Santiago Idáñez na que o pintor andaluz escolleu obras de diferentes temáticas e etapas. Un rostro humano, paisaxes, animais e incluso unha montaxe con caixiñas recicladas coas que Idáñez pretende abrir unha ponte entre o norte e o sur de Europa. A exposición estará disponible ata o 20 de setembro. E ata 16 de setembro estará disponible tamén en Cambados esta mostra de Manolo Paz. Os mares do mundo presenta un conxunto de 4 bloques coloridos elaborados con redes rescatadas da reciclase. Podedes visitar esta exposición na Praza de Fefiñáns. A última exposición que traemos hoxe á Senda está disponible en Poio, máis concretamente no Mosteiro. Esta mostra de Diego de Giraldez está formada por 15 cadros e unha escultura. Está baseada na corrente NAS, naturalismo, abstracción e surrealismo. A exposición estará disponible ata o 15 de outubro. Deixamos as exposicións e pasamos agora ás festas e concertos que se levarán a cabo esta fin de semana en toda a provincia. Esta fin de semana remata a programación de Pontevedra Vívese, unha das últimas actividades que se levarán a cabo na capital da provincia e virar coa gaita. Na Praza da Ferraría terá lugar mañá sábado o concerto de Dúos Pontes. A actuación será ás 10 da noite. Ademais, estes días tamén se celebra en Monte Porreiro o programa Urbana Pontevedra. Por este evento pasarán grupos como Crawler, Sedo ou Flow de Toso. E para rematar, a fin de semana na capital da provincia terá lugar a tradicional Festa do Demo. A cita será o domingo. Ás 12:30 será a saída do Demo e do seu séquito dos Arcos de San Bartolomeu. Xa pola tarde a comitiva do Demo percorrerá as rúas da cidade e ás 10 da noite celebrarase a foliada do Demo co grupo Gaveta na Praza da Ferraría.
De Pontevedra pasamos agora a Vilanova da Arousa, coa programación de sonatas de verán. Esta fin de semana verá Cine no Terrón. A cita será mañá sábado ás 10 da noite no anfiteatro. O domingo terá lugar o concerto de Manso e Amigos no Sardín Umbrío ás 8:30 da tarde. Mi serenata vuela en el aire azul del cantar. En Poio continúa a programación de Reinicia o Verán, pero ademais, mañá sábado celebrarase o 10º aniversario do Centro Xaime Illa de Rasó. O acto inaugural arrancará ás 8:30 da tarde. Na cita haberá unha actuación de Yes Trio e unha lectura de poemas a cargo de Adrián Boullosa. Ademais, abrirase tamén a exposición Transitar a Ruína de Neves Seara. Por outra banda, o domingo terá lugar ás 9:30 da noite a actuación de Kiko Cadaval e de Bea Campos. De Poio pasamos agora a Vila García, porque ali continúan as festas de San Roque. Mañá sábado ás 12:30 terá lugar o espectáculo Animacreques da compañía 4Ps, unha actuación enmarcada no Festa Clown e que se levará a cabo polas rúas da cidade. Unha hora máis tarde, a 1:30 verá Pasarrúas a cargo do grupo de gaitas Malveiras. Xa pola tarde na Praza da Segunda República ás 7:30, máis Festa Clown co espectáculo Ikigai. A continuación, Pasarrúas coas gaitas Os Sirifeiros. A xornada rematará cunha nova actuación de Ikigai e co concerto ás 11 na Praza da Xunqueira de Son da Casa. O domingo máis festa en Vila García. Ás 12:30 no Parque da Xunqueira terá lugar a actuación de As Xeneralas do Ulla. A 1:30 Pasarrúas coas gaitas Lumarada de Cornazo e ás 8:30 co grupo de gaitas Airiños do Carril. Ademais, a partir das 7 arrancarán os concertos de folk no Alobre, con actuacións como A Bóbriga e Susana Seivane. A fin de semana en Vila García rematará con Cine na Rúa. Ás 10 na Xunqueira terá lugar a proxección de Angry Birds 2. A mesma hora, pero en Castro Agudín, proxectarás a película Padre no hai más que uno. No, eso no me dijo nada. Tenemos 5 hijos. También deberían ser tu trabajo. Lo serían si me dejases. Dani está en la etapa de las preguntas. ¿Somos de Lobo? Y Paulita de las rabietas. ¿Qué haces? Continuamos a senda con máis cine, nesta ocasión en Meis. O domingo ás 9 da noite reproducirás a película Meñique y el espejo mágico en San Lourenzo, máis concretamente no Adro da Igrexa. Para rematar, achegámonos agora ata a Pobra, porque ali terá lugar mañá sábado a última proxección de cine enmarcada no programa Lúa Chea. A cita será na explanada portuaria do Aparcadoiro. Alí poderedes gozar da proxección de Pérez o ratonciño dos teus soños ás 8:30 e ás 11:30 da noite de Bohemian Rhapsody. What's the lyric? Ready, Freddy? Let's do it. You need to slow down, Fred. I just need a bit of time. What if I don't have time? You're a legend, Fred. We're all legends. E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres á mesma hora con máis cultura. Ata logo!